Ola, eu son Mateo e vou falar do libro Abandas en futuro, feito por Mariela Alexander. Nada no ano 1947 en Madrid e ten un premio á narrativa entregado no ano 2022. Abandas en futuro é un libro dunha nena. E esa nena pois ten que asistir a un novo colexio. E pois no novo colexio ten unha dificultade física, que polo tratamento que ten que facer médico, ten que raparse. Non ten cancro nin ningunha enfermidade, pero ten que raparse. E pois isto é como unha vergoña para ela, é unha inseguridade, porque non é normal ver aí a rapaces e rapazas pois rapados, non? E pois oculta cun gorro. E a nena, pois, vai facendo amigos ata un mozo e pois resulta que ao final descubre unha forma de que, pois, ao final a miña inseguridade non é que me importe tanto. O meu personaxe favorito é Carlota, o personaxe principal. Carlota é unha rapaza pois que ten unha inseguridade. Pero esa inseguridade pouco a pouco vai apartando e pois dicindo, pois eu teño esta inseguridade, pero eu son igual que os outros e non teño que sentirme avergonzada por ela. E pois eu por eso xa creo que debe ser un pouco recoñecida. Este libro gustoume moito, xa que trata un tema moi curioso que son as inseguridades e por que as temos. Que solen ser defectos que temos que a nosa cabeza pois os multiplica por 100 e di, isto teño que apartar, isto non o pode saber nadie que eu teño ou que eu son así e pois é bastante curioso. E máis, o vocabulario é moi extenso, pero extenso así doado, o sea, son palabras que se o lee un neno de 10 anos o vai entender perfectamente. E pois recomendo o lelo, que o leades e pois genial. Ata loguiño.